Vale, comezamos cunha valoración do partido para despois darlle paso a muchos compañeros. Nada, eu creo que o equipo entrou ben ao partido, tiñamos moita ilusión, moitas ganas de que empezara xa a Liga, o bo de verdad, e poñernos a prueba, ver como estamos, creo que entramos ben, que tivemos ocasións moi claras, e ao final dependes de que entren ou non, se non houve fortuna, e despois o partido a raíz deso cambia por fallos nosos, e bueno, tuvemos que ir a remolque, o día tampouco acompañou, e bueno, é o que hai. É difícil explicar como pode ir este partido vista a primeira metade, non? 0-2 o descanso. Sí, eu creo que tiña que haber sido podía haber sido un 2-0, porque temos moi claras as de Charlie, as de Garri, unha de Uzal tamén, e ao final é o que che digo, se non as metes ti, é raro que o rival non teña algunha tamén na que te pode castigar, e o se tuveron, encima entrou, e así foi. Xa era un castigo o 0-1, non? Pero ese mazazo de no 45-0-2, imagino que rompeu todos os esquemas. Sí, xusto no descanso, a verdade que o segundo foi un golpe duro, pero bueno, nós creemos, porque o ano pasado non é a primeira vez que remontamos varios partidos, sobre todo aquí na casa, pero xa che digo, intentámoslo con todo e creo que podemos facelo. De feito, na última xogada creo que hai un penalti bastante claro que o árbitro non considera e, bueno, ao final é el quen decide. Roberto, que estás máis cómodo, en banda dereita ou en banda esquerda? Non, eu atopo máis cómodo, polo general, a perna cambiada, na dereita. Podo xogar na outra tamén, pero prefiero na dereita. Xa na pretemporada xogastes casi todo con Palomares aí na banda, como os entendedes? Porque se volveu bastante ben aí. Sí, a verdade que con Palomares moi fácil, porque asociase ben, ten recorrido, falámonos moito e os dous temos como a mesma idea de xogo, entonces moi ben a conexión con el, tanto cos compañeros de equipo, así que as cousas van a acabar salindo ben. E como estaba o vestuario? Ahora mismo estábamos, bueno, un pouco alborotados na máis acabar o partido e jodidos, pero xa sabemos como é do fútbol, aí empeza outra semana de traballo, outro partido e hai que ganar, nada máis.